euros esta semana na hora do tesouro. Eu só vos lo lembro. 250. No, porque dixeches ti prometeches que esta semana eran 300. Bueno, vamos a ver. Se tiveras boa memoria para todo, teño, outra cousa non terei, meu rei, pero memoria teño unha canta. Que si, 300 euros esta semana. Vai. Vamos a ver, falamos de cousas ben bonitas, 300 euros para unha boda non dan pa nada, pero como te enteras ti O 300 euros é o regalo que che piden agora, 300, ou 215, 250. A parella, que iso queda cativo. Pa parella queda cativo. Como cativo? Queda cativo 300 euros, hai que dar máis. A ver, ti como te enteras que a túa veciña Maripuri se casa? Se é Maripuri Se sen non cho conta dúbida. ela. No, porque camiño de Pontevedra a Campo Lameiro vou a topar seguro en Redondo, en Fragas, en calquera sitio, unha saba inmensa que vai poñer Maripuri ou Maripuri Marina casa Sergio con Federico. a resacadura un día, recordo sempre. La Vane se nos casa un viernes. Menos mal que non pusestes, porque algunhas son, hai que dicilo, machistadas terribles, Creo que di aquí, la Vane se nos casa un viernes 13 para darle argumentos no hacerlo por un café intermitente. Eu que vexo que nas sabas escribides fatal. Tedes que escribir en liña recta porque se non se entera un de nada. Ainda se fai isto, non? Home, se fai, ti vas pola estrada e ves unha ponte, a sábana colgando, xa sabes que se casa, das así unha volta na estrada, aí tes un cartel. Claro que se fai. Eu teño unha idea boísima para cando cases ti, entón. Ai, sí? Sí. Espero que non sea destas, que a mí non me gusta nada. Home, vou poñer unha saba aí na entrada do polígono que... Na entrada do polígono? Claro. Home, pois se me dan 300 euros cada un dos que vexan polo regalo, pongo que queiras. Sandra, estamos aquí cos amigos dos futuros casadeiros que andades argallando. Pois estamos pegando carteles, aparte, bueno, temos aí máis sorpresas que llevamos facer. Escoita, eles non saben nada. Nada de nada. E non saben, ademais, que estamos nós, a propia Televisión de Galicia por aquí. Esa é a mellor sorpresa. Juan, quero que me expliques este cartel. Porque é un maderista de confianza e agora xa ten quen lle faga radiografías se se manca ou calquera cousa, quen lle pica a liña na casa, bueno, se dá gusto ter unha xente así. Ela é Andrea, que é daqui de Guntín, e el chamase Norberto, é de Monterroso, e aínda que son de bastante cerca, foronse conocer a Italia. Son todos moi participativos, teñen ideas moi boas, e supostamente anima a seguir argallando e facendo máis trapalladas destas. Lucía, Andrea e Norberto son os primeiros que van casar do grupo. Sí que son os primeiros, pero temos aquí algúns que teñen moi caladiño tamén, aquí pegando os carteles, cásense 2 semaniñas despois ou 3, pero non che dixeron nada. O sea que Sandra e Diego van casar. Sí. E seguramente tamén teñan así algunha que outra broma ou que? Ou peores, incluso. Sabedes un dito, non? Quen as fai? As paga. Esta é outra sorpresa que lle destes. Sorpresa típica da zona de poñer uns rulos. E quen trouxe os rulos ata aquí? Trouxémoslo nun remolque e aquí, bueno, hai que arrimar o ombro. Canto tempo vos levou a argallar todo isto? Unha tarde por aí, ou? Unha tarde. Sí, Pero isto eles xa o viron. sí, isto xa o viron. E como reaccionaron? Pois primeiro criticándonos, dixéronnos que nos pasáramos, que estábamos algo tolos, pero ben, foilles gustando. Non podía faltar unha pancarta, Sí. dos amigos dos noivos cando van casar. Sí, aí está. Canda puxeste? Onte a noite, para que non nos viran. Diego, pero a torta por qué? A tarta porque foi o cumpleaños de Andrea, entonces ahora a nosa idea é darlle a sorpresa e además de darlle a sorpresa da tarta. Non soples. Que decides dos amigos? Que son os arralleiros. Creo que non ides ter unha boda aburrida, non? No, polo que parece, non. Unha aperta grande aí aos noivos e aos amigos.